ven a decir o informe que hai unha normativa reguladora da Rede Natura, que o Plan Director da Rede Natura 2000 de Galicia, que para esa zona en concreto sí que autorizaría ese uso. Daí ven, en este caso, o movimento dos comuneiros no interés de implantar un uso de campamento de turismo nesta zona concreta. Está dentro da zona que o Plan Director da Rede Natura establece como usos e actividades autorizables sobre o campamento e por eso tal, senón non estaríamos falando deste tema, evidentemente. Simplemente o que buscan os comuneiros é que, de alguma maneira, e diante de outras institucións, como pode ser a Xunta, revestir isto dun apoio institucional. Sempre vais un pouquinho mellor amparado. Mais alá de que, se unha iniciativa é legal e cabe, ten cabida na normativa, con apoio ou sin apoio, ten que irse adiante. Pero, en este caso, o que buscan é revestir, en este caso, dun apoio institucional no Concello, sabedores a nivel social da demanda que hai deste tipo de instalacións. É moi complicado e o vivimos no departamento porque hai unha dúcia de peticións e de xente que veu con iniciativas particulares moi parecidas a esta que resolverían o problema e a resposta sempre que non, precisamente desde o plano do polo. E aí nesas zonas próximas hubo varias solicitudes de información, incluso varias propostas que teñan xa avanzadas, neste caso, o investimento. Tamén na zona de Lapamán, hai diversas zonas onde se quixeron levar a cabo campamentos de turismo. Campamentos de turismo nas múltiples formas, para caravanas, para camping, de parcelas e tal. Si se iniciou esta andadura é porque realmente tamén temos un precedente. Quer dizer, na Illa de Ons, o POL non autorizaba facer un camping como que temos hoxe en día. E foi o PRUX, o Plan Rector de Usos e Xestión das Illas Atlánticas, non sei como se exactamente a denominación, que decía que expresamente onde se estaba levando a cabo históricamente a acampada libre e onde realmente se fixose, aí preveía nese Plan Rector o uso campamento do turismo como se levou a cabo. Quer dizer, é unha cuestión similar a esta que estamos levando aquí, absolutamente. O sea, o POL decía que non, e hai un regulamento de carácter supramunicipal, ou vamos a entender incluso supraautonómico, que autorizaría. Simplemente o que queremos comuneiros é, en este caso, un apoio da corporación para revestir eso, diante de outras administracións, decir, oiga, que o Concello ten interese en isto, non? E non estamos dando tampouco carta blanca a que se poida facer nin de calquera maneira, nin de calquera xito, e porque nos guste máis esa zona ou nos disguste outra. Simplemente tal, quería matizar un poquinho o que ven a decir o informe e evidentemente, hai pedidas xa dende aí varios, vou dicir casi mes e pico, unha reunión co director do estudio do Instituto de Estudios do Territorio, que é o que en este caso Leopold, para aclarar estas cuestións, saber se é viable ou non é viable e ver, bueno, pues, por lo menos plantexar e darnos as caras dicindo que a Rede Natura contempla isto. Hai esta posibilidade, se non, bueno, pues, xa sabemos a que expoñernos, non?